O BNG de Ribeira propón a renovación da Rúa Barreira. Os nacionalistas aseguran que a actuación é necesaria para mellorar a seguridade viaria e peonil nunha das principais vías de saída do centro urbano. A renovación da Rúa Barreira é a proposta que o BNG defenderá no Pleno Municipal de Ribeira. A formación nacionalista considera que o estado actual da vía require unha actuación integral que permita incrementar a seguridade tanto para condutores como para peóns. Algunhas das medidas máis destacadas son a renovación do pavimento, a mellora das beirarrúas, a instalación de elementos de calmado do tráfico ou a habilitación de novos pasos de peóns, especialmente na contorna da intersección coas rúas Lepanto e Rodríguez Bautista. Estamos nunha das principais estradas de saída de Ribeira, do centro urbano, e, por tanto, vemos como as fochancas, o deterioro é máis que evidente despois de moitos anos sen ningún tipo de mellora nesta rúa. Vemos, ademais, que a estrada é estreita e, por tanto, tamén necesitamos poñer medidas que eviten que os vehículos de gran tonelaxe invadan as beirarrúas tocando con baixantes dos propios edificios e danando as infraestructuras que teñen as propias comunidades de veciños. Dende o Grupo Municipal aseguran que a iniciativa nace tras recoller as queixas da veciñanza polo deterioro do firme, o desgaste das beirarrúas provocado polo paso de vehículos pesados e a falta de medidas de protección para as persoas que camiñan pola zona. Vimos a presentar as demandas que ten a veciñanza daqui da Rúa Barreira, debido á falta de pavimentación, problemas de accesibilidade nas rúas, e despois tamén o de que hai vehículos que invaden totalmente as aceras, vehículos de grandes dimensións que tropezan cos edificios e deterioran o edificio. E despois a falta de pavimentación e de accesibilidade que teñen estas rúas. Os nacionalistas lembran que xa propuxeran destinar parte dos fondos da Deputación da Coruña para 2026 á mellora desta e doutras vías municipais, unha proposta que, segundo indican, foi rexeitada polo goberno local do Partido Popular. Así mesmo defenden a xestión realizada durante o seu mandato e aseguran que a moción de censura paralizou proxectos de mellora viaria que, din, xa contaban con financiamento. Non están escoitando os veciños e veciñas de Ribeira, de feito, aprobaron un orzamento municipal sen ter escoitado aos veciños de todas as parroquias, ou, por exemplo, agora tampouco se están impulsando aqueles proxectos que nos deixamos en riba da mesa, co proxecto finalizado e cos cartos en riba da mesa, como, por exemplo, as pavimentacións da Mariño de Rivera en Ribeira, da Buenos Aires en Corrubedo, ou, por exemplo, da Rúa Agriña en Palmeira. Son obras importantes de pavimentacións que queremos que saian adiante porque xa tiñan o noso visto bo e tiñan todo o proxecto feito por nós e os cartos en riba da mesa e que incluso o Partido Popular se negou a apoiar. Sosteñen que o Grupo Nacionalista continuará presentando iniciativas para impulsar investimentos en infraestructuras e reclaman unha actuación urxente na Rúa Barreira. Continúa un traballo que viñamos facendo ao longo dos anos que estivemos á fronte da Alcaldía de Ribeira, onde escoitábamos aos veciños e veciñas das parroquias e do propio centro urbano e, grazas a iso, pois tamén conseguimos investir 1,5 millón de euros en novas pavimentacións para Ribeira. Algunhas delas, como as que se fixeron recentemente, como a Rúa Rodríguez Bautista na súa totalidade, e tamén rúas céntricas de Ribeira como Otero Pedraio ou Mendiño, que despois tamén se acabaron penalizando e facendo pois unha calidade de vida mellor para os veciños desas estradas. O BNG insiste en que a renovación desta rúa debe converterse nunha prioridade para mellorar a mobilidade e a seguridade nun dos accesos máis transitados do casco urbano de Ribeira. A proposta será debatida na próxima sesión plenaria.